Saúde, océano, saúde, música e poesía. Estamos promovendo o Manifesto Villalta, artista extraordinaria, mas que publicou no ano 1999 unha obra definitiva, ao outro lado da música, a poesía, unha obra que converte nunha artista única e diferente. A poesía e a música comezaron sendo o mesmo. A historia da música galega é a historia da música e da poesía, e viceversa. O primeiro monumento literario son as cantigas medievais. O primeiro monumento do Rexurdimento, os cantares gallegos de Rosalía de Castro. Pero, por desgraza, nos institutos, nas escolas, soa moi pouca melodía. Porque tamén soa moi pouca melodía nas facultades de filoloxía. Escoitemos a Luisa. Dentro dos días pasarán os fastos das letras galegas, pero a mensaxe aí continúa. A música galega, a poesía será máis grande se seguimos o Manifesto Villalta. Aproveitemos ese talento para este tempo de creatividade que está vivindo a cultura galega. Medre a música, medre a poesía, medre a palabra de Luisa Villalta.